E moitos dos veciños do Grove pensan que sería se dispuxeran das instalacións que realmente fan falta e merecen. Como digo, as promesas son sempre as mesmas, os que levamos algún tempo seguindo, aínda que sexa un pouco de lonxe a actualidade deste concello, vemos que cada certo tempo aparecen en campañas, pois eso, as estrelas das campañas, o auditorio, a piscina, o pabillón, etcétera. Cales son as propostas que vostedes plantexan de cara ao futuro neste tema? Comeza Alfredo Bea, creo. Comenzaste antes, non? Da igual. Non comenzaste, sí. Non hai problema. Además, como son concelleiro de deportes, empezo eu, xa que levaba un pouco o tema. Teño que dicir que nestes 4 anos, pois, cunha crisis económica moi importante, que o primeiro que fixeron moitos concellos foi reducir as subvencións para as entidades deportivas, tanto por actividade como partos. En cambio, este concello nunca o fixo tal. Podemos decir que cando empezamos no ano 2007 subvencionaban 8 clubes do concello de Grove por a súa actividade, e a día de hoxe son máis de 20 os clubes que ten algún tipo de subvención ou axuda por parte deste concello. Pasamos de 74.000 euros a 94.000, 20.000 euros con toda a que está chovendo na economía galega, pero non sempre apostamos polo deporte. Temos que dicir que non só se fixo eso, sino que tamén temos unha unidade de promoción do exercicio que foi a única que hoxe por hoxe existe en Galicia e funciona dunha subvención que dou a Xunta de Galicia en 12 concellos. No Grove é o único que está funcionando. Crease fai pouco no pleno unha praza de técnico deportivo para dinamizar a práctica deportiva en todas as franxas de idade. Fixo unha inversión de preto de 800.000 euros no campo de Lampáns. Fixo o monte da Toxa con máis de 90.000 euros. Melloras en campo de fútbol Monte da Vila con máis de 70.000 euros en reparación de ximnasio e nova iluminación, que está pendente ahora de executar a Diputación, a petición, por suposto, dos plans por parte do Concello. Novo pabillón de Cominiño, onde se gastaron máis de 150.000 euros con novas canastas, chan de caucho, antes era cemento, sin pingueiras que os rapaces tiñan dos nosos escolas ter que mollarse e moitas veces anular as clases por este feito, e tamén con un novo marcador. Pero non quedamos aí, senón que hasta o propio Monte da Vila puxos un sistema de calefacción, unhas novas canastras para o baloncesto homologadas que costaron máis de 16.000 euros e unha renovación do caucho que foi unha inversión de máis de preto de 90.000 euros. Desde que se aprobou o Consello Local, estamos falando dun órgano consultivo para o deporte local na época de Galiñáns, por fin funciona, e fomos este goberno que puxo a funcionar, onde realmente os clubs aportan as súas propostas e iniciativas. Fixéronse competicións a nivel nacional, competicións a nivel autonómica, congresos internacionales deportivos no noso Concello, organízase a propia Concejalía carreiras que antes organizaban entidades e asociacións diferentes do Concello de Grove, pero que hoxe por hoxe non fan. Neste caso, ano pasado, Erguete, ou anteriormente tamén a carreira popular Festa do Marisco, que organiza a Concellería. Colaborouse na consecución do famoso suelo para o clube Dame Grove. Apostamos ahora por novas modalidades deportivas como Sky Surf ou outras máis. Puxéronse o Parque Biosaudable de Confín. Estamos falando de preto dunha inversión de cerca de 2 millóns de euros no deporte coa que está chovendo. Por lo tanto, podemos dicir que este goberno apostou e aposta e apostará polo deporte. E do proxecto, e todo anteriormente dito, só dicir unha cousa: se non hai piscina ou se non hai pabillón, non é porque non houbera un proxecto ou anteproxecto co anterior goberno, sino porque o señor Núñez Feijóo, coa que está chovendo da crisis, soltou que en Galicia, mentras non houbera unha reactivación económica, non habería nin auditorios, nin piscinas, nin ningún pobo de Galicia. Moitas gracias. Candidato de Esquerda Unida. Desde Esquerda Unida saludamos a constitución da Asociación do Deporte MECO como ferramenta dos clubs de Grove para reclamar e conquerir a financiación necesaria e xestionar as relacións que o deporte local demanda e precisa diante das institucións. Contarán, pois, con nós na súa labor. No terreno das infraestructuras deportivas, por fin se comeza a ver un avance no que a construción dun pabillón polideportivo se refiere. Agardamos que chegue a bo porto. Sen embargo, aínda queda moito por facer. E a xestión neste terreno non sempre foi a correcta. Como exemplo temos as obras do campo de Lampáns. Seguindo no seguinte punto, que os enlazamos polo que apuntabas, unha vez máis, o Pexón ten unha relación fundamental con este tema. A carencia de terreo por parte do Concello dificulta a consecución deste tipo de infraestructuras. A financiación e outros aspectos claves. Denunciamos aquí a solicitude por parte do Goberno Municipal de 40.000 euros para facer un estudio sobre onde ubicar un auditorio, a pesar de ter os medios propios xa contratados para facer esta tarefa. Oficina Técnica Municipal, o equipo redactor do Plan Xeral de Ordenación Municipal, según dicen.
Bueno, creo que enlazamos. Non, así, hasta aí. Vale, o punto de que Grove queremos, facémoslo despois. Perfectamente. Francisco Pérez. As persoas pasamos e as institucións quedan. Esta é a frase que ven á cabeza cando falamos de instalacións deportivas e de incumprimentos, enlazando co outro tema. Cando falamos de instalacións deportivas, eu recordo no ano 1997, cando falamos de que era necesario e sería bo concentrar todas as instalacións deportivas no Monte da Vila. Daquela nos decían que estábamos equivocados, que estábamos tolos, que eso sería imposible, que sería inviable. Que lástima de non haber aproveitado o tempo desde aquela. E falábamos de dotar a zona da vía de circunvalación e de acceso que ven recolher nomes subsidiarias. É dicir, planeábamos que esa zona fose o futuro campus deportivo do Grove e planeábamos tamén a importancia de comprar ese suelo que hai enfrente, como saber, do centro de saúde, todo ese suelo. O día de hoxe ainda non está todo comprado. É dicir, con as tonterías estas xa van lá 12 anos. 12 anos. E non temos nin pabellón, nin piscina, nin temos todo o terreno comprado, nin temos o acceso creado, como comentaba antes, etcétera, etcétera. É dicir, pasa o tempo e estamos vendo como os clubs fan grandes esforzos, tanto económicos como humanos, para sacar o día a día desa entidade deportiva. E pasa o tempo e os que xa somos pais e temos fillo en edade de facer deporte e temos familia e tal, vemos como estes rapaces non lle melloran as instalacións deportivas. E o único que mellora, eso sí, hai que reconocelo, é o marketing, que funciona moi ben. Pasamos de ter un pabellón con 2 pistas, con sala de ximnasio, con sala de musculación, incluso con bañeira de hidromasaxe, piscina grande, pequena, como queiramos, a ter o último proxecto que é un folio, donde nos din que xa a instalación ten que ser máis raquítica, con menos espectadores, etcétera, etcétera, etcétera. Gracias. Esta é a realidade do noso povo. Sí, 2 minutos. Señor Cacabelos, pregolle que se axuste os 2 minutos tamén. Ben, gracias. Vamos a falar de infraestructuras en xeral. Do deporte, acabamos de escoitar o que ten feito este goberno. O apoio para o deporte é fundamental, porque deporte é educación e os nosos fillos e nosas fillas é algo obxectivo prioritario para nós. Aquí, claro, eu non pretendo convencer os que estamos na mesa e estou vendo que cada un temos a nosa realidade, que por outra parte é lógica, porque cada un defendemos o noso. Eu quero falar pos veciños e as veciñas do Grove, todos aqueles que practican deporte no Grove, todos aqueles que están en un club deportivo no Grove, todos aqueles que teñen fillos en clubes deportivos do Grove, que valoren si se cambiaron as instalacións deportivas ou non se cambiaron. E respecto ao pabellón de deportes, cando o presidente Feijóo nos dixo que piscina non, pero pabellón podría ser, nos puxemos a traballar. Aquí hubo un compromiso en agosto de 2010 para facer un pabellón de deportes onde o Concello se comprometía a coller a partida económica que lle correspondía. Así o fixemos, e iso é unha realidade. O Grove hoxe temos 600.000 euros, 100 millóns de pesetas no banco esperando a Secretaría Xeral de Deporte para facer un pabellón de deportes. Por lo tanto, nós cumplimos. E os terreos, por certo, exacto. Centro de día, temos 600.000 euros no banco. Isto non é unha ilusión. Isto non é unha ilusión. Temos 600.000 euros no banco para facer un centro de día e estamos a arrebatar o proxecto para facelo. Por que non temos centro de saúde? Este é un documento que está a disposición de todos os veciños e veciñas do Grove. Isto é un convenio asinado coa Consellería de Sanidade para a construción de un centro de saúde. Convenio asinado que esta actual Consellería non está respetando. Que nos expliquen por qué. E ahora nos din, non facemos centro de saúde. Non, que non fai centro de saúde é a Xunta de Galicia, porque o convenio está asinado. Aquí teñen unha copia todos os que queiran. Que é o que pasa? Que se temos 600.000 euros para construir un centro de día e non sabemos nada do centro de salud porque esta xunta nos retirou 2.200.000 que habían deixado os anteriores para construir un centro de saúde, vostedes que farían? Teñen 600.000 euros para construir unha dotación, non farían? Pois nós vamos a facer un centro de día e o centro de saúde cando a Xunta de Galicia queira, porque ten que cumplir este convenio. Iso é o que nos pedimos. Moitas gracias.
Señor Pérez. Moitas gracias. No tema de deporte e de infraestructuras deportivas probablemente non, seguro que hai unha descompensación enorme entre o que é a oferta e a demanda. A oferta deportiva do Grove é moi boa cualitativa e cuantitativamente e non sucede así, sin embargo, ese esforzo non está acorde coa realidade deportiva que todos os días pois deportistas, directivos de clubes, aficionados, pais, patrocinadores, etcétera, fan. Por iso que é un eido no que temos que traballar todos moito máis e poñernos las pilas. De calquer xeito, eu acabo de escoitar aquí unha retaíla tremenda de cuestións de instalacións deportivas e, bueno, algo tería que facer este goberno nestes anos, pero vamos, o tema resúmese en un par de cousas, se pasa moi por encima un tema como Lampans, que quero, non vou a pararme aí, que non me dan tempo, pero que todos sepan, que o saben, que é o que pasou en Lampans, a peor obra que o Concello do Grove fixo nunca, e ainda está sin facer. Por favor, encanto as demais promesas incumplidas, solo vou a recordar a relación que este goberno fixo cando, como decía ao principio, xerou aquela expectativa. A fixeron eles, non a fixemos nós, a relación. Autovía Sanxenxo-Grove, donde está? Polideportivo, pabellón e piscina, que ahora a culpa é de Feijóo, claro, pero resulta que Feijóo aínda polo menos coa situación que ten, que non é a de antes, que ahora toca devolver cartos a Madrid, está apostando polo pabellón e ten encima da mesa orzamentos e proxecto. Que nos deixou o bipartito? Porto Deportivo. Cando colleu impulso esta infraestructura? Ahora, auditorio, centro de saúde, colexio Rosalía de Castro, Pexón, etc. Todas esas cousas que este señor que temos aquí ao carón se presentou como aval e garante, donde están? Un centro de saúde, por moito convenio que se firme, se non ten terrenos habilitados urbanísticamente, non se pode levar a cabo. Señor Álvarez Besada. Moitas gracias. A ver, pregamos ao público un pouco de silencio para poder escoitar aos candidatos. Adelante. Bueno, efectivamente quedan moitas cousas por facer, evidente, queda moito traballo que facer neste Concello, pero tampouco penso que sexa tan desastroso e tan penoso como se está intentando plasmar aquí. Eu creo que fixemos un traballo razonable, se acaba de plasmar aquí, en materia de infraestructuras en xeral, e ademais, eu concretamente me podo sentir orgulloso de poder colaborar conxuntamente coa Consellería de Deportes para poder chegar a ter hoxe xa, por fin, unha ubicación, ter uns terrenos, ter os cartos, ter uns proxectos para que ese complexo de pabellón e piscina, empezaremos polo pabellón, se así nos concede a Xunta, e podemos ter xa un paso adiantado en este tipo de equipamentos, non? Pero tamén me sinto orgulloso de poder traballar conxuntamente con este goberno para conseguir todos os equipamentos que se trasladaron aquí. Eu recordo que o alcalde Maiseu ata fomos a falar co arzobispo de Santiago para buscar terrenos da Iglesia para facerse centro de día. Por certo, centro de día que vai a ser unha realidade. E ademais isto, a pesar de esas mentiras do Partido Popular ao chegar á Xunta de Galiza que prometeron centros de día en todos os concellos de máis de 1.500 habitantes. Nos vamos a facer aquí, a pesar de que eles non fixeron ningún, e vamos a facer con recursos propios. Eu só espero que esas zancadías que levan poñendo non as sigan facendo, e ademais o acaban de manifestar aquí. Parece que se entra o Partido Popular no goberno local non vai haber ese centro de día. Nos vamos a seguir apostando por esas infraestructuras e non nos vale que baixo esa nube da austeridade se recorten gastos para este tipo de equipamentos e si se gasten 1,5 millón de euros de partida para infraestructuras como é a Pousada, que, repito, ninguén pideu neste Concello. Representante de Alternativa Meca.
Promesas cumplidas ningunha, promesas incumplidas todas. Hasta ahora os gobernos que tivemos no Grove foron incapaces á hora de negociar. Non hai máis que ver como concellos cercanos do noso contorno, goberne quen goberne, consiguen que se atendan as súas peticións. E aquí estamos como hai 4 anos, como hai 8 anos e como hai bastantes anos máis. Centro de saúde, estamos sin centro de saúde. Non se olvide vostede, señor alcalde, que ese convenio, que sí está en vigor, se firmou en abril de 2009 cando xa había outro goberno, o goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia. Auditorio, nada de nada. Conselleira anterior, pero conselleira en funcións e xa elexido outro presidente da Xunta de Galicia. Perdón, unha precisión. Despois de todo o trámite feito, porque quero recordar que cando chegamos ao goberno de 2007, os caixóns... Señor Cacabelos, por favor, está falando el. Caixóns baleiros e agora seguirán cheos de papeles, pero seguimos sin centro de saúde. Auditorio, nada. Piscina, nada de nada. E, curiosamente, somos os veciños, nenos e maiores do Grove, os que estamos mantendo as piscinas dos rededores. Pabellón, seguimos sin pabellón. Eso sí, empeñámonos para poder poñer a parte municipal, pero a Xunta de Galicia trouxonos unhos debuxos que eran incluso menos ambiciosos que o que nós xa dixemos no seu momento. Eu voulle pedir ao Partido Popular, ao Partido Socialista e ao BNG que teñen os seus representantes na Xunta de Galicia que defendan os intereses do Grove, porque os impostos dos veciños do Grove pagan igual que os impostos dos vecinos da isla de Cambados e de Ribadumia. E agora mismo, pois por poñer un exemplo, acaban de ir as comparsas do Grove a actuar a Illa de Arousa nun hermoso auditorio, cando aquí no Grove pois seguimos ano tras ano actuando no pabellón con todas as deficiencias que ten. E a nós, pois, confórmanos, porque como somos moi bons e pensan que non imos a protestar nunca, e eu son partidaria de que non agochemos a cabeza e nos presentemos donde nos teñamos que presentar, síguenos conformando con planos, con vídeos, con maquetas e con enganos. E este foi o pacto de goberno, isto foi o que este goberno consentiu, este foi o gran traballo dos liberados do Grove. E, desde logo, por parte da Alternativa Meca, non imos a consentirme isto. Isto vaise acabar. Gracias. O señor Pérez pedime unha puntualización moi breve, como fixemos antes dúas excepción, vamos a facer outra, pero 15 segundos, Cando falamos de promesas incumplidas, creo que a todos nos quedou o corpo mal. Acabamos de coitar unha reteila de historias que se acaban de facer no Grove. A verdade, podemos adornar, datanlle volta, podemos darlle en 1000 colores, pero a realidade é teimuda. A realidade é teimuda. E as necesidades que tiñamos fai 12 anos, siguen no mesmo sitio. Moitas gracias.